que se titula Declaración, que ellos proclaman que no debe ser interpretada como un a modo de manifesto. Recomiendo esta lectura porque en esta obra, efectivamente, estos autores pulan por incorporar una nueva categoría social que ellos configuran como figura do endebedado. E, efectivamente, ellos entienden que a figura do endebedado es necesaria para poder seguir funcionando este sistema que se está convirtiendo en criminal, e mismo este sistema que a través de la débeda es único capaz de permitir o control da sociedade e, sobre todo, a paralización das persoas que o están a pasar mal. Eles din máis, din este sistema impide vivir sin débedas. Seguramente que nesta cuestión estaremos de acordo que hai milleiros de persoas que están sendo víctimas dunha auténtica estafa que se chama crise, que está permitindo que moitísimas persoas sexan botadas das súas vivendas e mesmo están permitindo de maneira absolutamente contumaz que se vulneren os dereitos humanos e efectivamente que sexan desafiuzados das súas vivendas. Efectivamente, levamos xa, dende que chegou o señor Feijóo, máis de 9.000 desafizamentos no noso país, a razón de 17 diarios. E efectivamente, segundo nos di o Consello Xeral do Poder Xudicial, neste semestre hai 880 peticións de desafizamento e en Galicia 693 lanzamentos xa se producen. Por tanto, en aras a garantir e proteger un dereito humano básico e fundamental como é o acceso a unha vivienda digna, efectivamente, a Alternativa Galega de Esquerda entende que é preciso mudar a lei que se ten dictado no noso país no ano 2012 respecto dunha cuestión importante na que Galicia ten competencias propias. A lei que fixo o Partido Popular, efectivamente, pon o acento ou centra a actuación política sobre a concepción, e fala ademais así a norma, sobre a concepción dunha cuestión ou de unha materia puramente especulativa no que ten que ver con un dereito fundamental. E máis, tan só esa norma fala do seu artigo 3 de garantir un dereito básico e fundamental como é o acceso a unha vivenda digna, pero o resto do articulado desa norma fala todo o tempo de garantir a compra ou a transmisión plural por distintas formulacións jurídicas de un elemento como ven a ser a vivenda. É dicir, que non se de poñer o acento na función social da vivenda, o que fai é pular xustamente pola especulación da mesma. É curioso tamén que xa nos anos 2012 o Partido Popular que goberna o noso país non se dera conta de que non se pode seguir pola mesma senda e é que, claro, esta norma, a norma galega, non somente é unha norma conservadora, sino que é unha norma que está feita para seguir incidindo nun modelo económico productivo que hoxe está caduco. É dicir, vostedes queren que sigamos a construir máis vivendas. Eu non repito os datos que deron os compañeros do PSD a PSOE, o compañero do Bloque Nacionalista, porque efectivamente temos perto de 300.000 vivendas en Galicia baleiras. Por tanto, é curioso que xa no 2012 esta norma galega nin siquiera fale do único proceso posible nestes tempos como é o proceso de habilitación. Por iso, a Alternativa Galega de Esquerda formula unha engádega que nos planteamos de sustitución por ser a parte resolutiva da proposición non de lei do PSDG PSOE bastante laxa, na que en síntese o que introducimos é o mesmo que se incorpora no decreto de lei tan cuestionado por o Partido Popular dictado o 9 de abril deste ano e remato xa no Parlamento Andaluz. Que queremos? Pois, efectivamente, un censo motivado de vivendas baleiras. Queremos que vía tributaria se recargue no 50% do IBI as vivendas que sexan declaradas deshabitadas segundo o procedimento legal,
En terceiro lugar, queremos que como na norma andaluza se incorpore un plan de execución de emerxencia para a rehabilitación de vivendas baleiras e o máis importante, queremos que o Partido Popular Galego deixe de estar ao carón dos bancos e esas vivendas que hoxe están nas mans da banca mala que venen de Nova Galicia pasen a ser postas a disposición que as persoas que o precisen. E remato, señora presidenta, o máis importante, queremos que introduzamos figuras como son a expropiación do uso desas vivendas que hoxe están nesas entidades, os bancos, que foron os causantes desta crise. Moitas gracias.